noite, os alumnos e alumnas de quinto interpretarán unha panxoliña tradicional que todos coñecedes. É a panxoliña que máis nos gusta deste Nadal, no Penleiro. Os mascaradiños, serios, formais do mundo mundial. Nós, os de sexto, que imos tocar as flautas dulces. Faremos un pequeno pupurrí de cancións navideñas que a nosa profesora Marta lle chama Música para o Nadal. Esperamos que vos guste.
deles e os aprobe dunha vez. My true love came to me, a far free little True love came to me, two turtle doves on the pond tree. Christmas, my true love came to me, three friends, two turtle doves on the pond Love came to me, four morning birds, two turtle doves and a partridge in Thank you.